Buenos días, no sé qué parte queremos presentaros una cousa moi interesante que estuvimos investigando na clase. O día 1 de abril é o Día das Artes Galegas, que celebrouse no ano 2015. O primeiro homenaxeado foi o mestre Mateo, que é o autor do Pórtico da Gloria, que está na Catedral de Santiago de Compostela. No ano 2016 foi dedicado a Castelao, un escritor e debuxante galego. No ano 2017 foi Maruxa Maio, a única muller homenaxeada ata a data actual. No ano 2018 foi Alexandre de la Sota. E no ano 2019 Luis Seoane. No ano 2021 foi Domingo de Andrade. E no ano 2022 La Serie. Este ano adícase ás artes galegas ao trovador Martín Codax e naceu en Vigo. Un trovador un poeta de idade media que actuaban en castelos en pazos e os obrarios collían as súas cancións e actuaban en ruas e plazas. Coñecemos a Martín Codax polo pergamino de Pedro Lindeiro, un libreiro madrileño. Na Idade Media creáronse novos instrumentos musicais para acompañar as cantigas. O rabel é un instrumento de corda frotada que tocase cun arco e ten 3 cordas. É semellante ao violín e está feito do mesmo, a madeira. O santeiro é un instrumento de corda frotada que está feito de madeira. A canfona é un instrumento de corda con teclas que se utiliza con unha manivela. Chirena, instrumento de vento feito de madeira con decorados e boquillas. De Martín Codax coñecemos 6 das súas 7 cancións que compuxo. Unha delas é Vente comigo ao bar de Vigo e veremos o meu amigo, bailaremos unha sota. Vente comigo ao bar axitado e veremos o meu amado e bailaremos na sota.